A Corporación da Pobra de Luz Verde a instar a Augas de Galicia a autorizar a limpeza dos ríos do municipio. Ademais, posicionouse en contra do veto a pesca de fondo e aprobaronse os días festivos que serán o Luns do Carme dos Pincheiros e o Luns do Nazareno o Salón de Plenos do Concello da Pobra do Carmiñal acolle a sesión plenaria do mes de setembro. Nela aprobaronse por unanimidade a proposta da Alcaldía para participar no pos adicional da Deputación e o Supervento de crédito 02 22. Sen embargo, non se adiante a moción do PP sobre a solicitude de obradoiros do AIS de emprego. É certo que o pasado mes de agosto, pois pues, case casi todos os municipios de nuestra comarca han conseguido han conseguido varaderos de empleo y en nuestro municipio una vez más se ha quedado sin ninguno de ellos, por lo que entendemos que es algo importante para fomentar el empleo para aquellas personas que realmente han pasado dificultades para ocuparse profesionalmente y que... Considerando esa importancia, pues entendemos que se deben realizar as gestiones oportunas e pertinentes para poner en marcha de unha vez algún obradoiro de empleo que, se, que sirva e beneficie aos vecinos do nuestro municipio. Non está aberto o prazo e algo que é unha premisa fundamental e que a Pobrado Caramiñal non cumple unha das condicións que é que teñamos eh, máis de 500 persoas desempregadas, nos temos menos de 500 persoas desempregadas e non podemos optar a un obradoiro. Pero ainda así... Aínda así, no ano 2021, si sí que solicitamos á Consellería un obradoiro de emprego xunto co Concello de Rianxo, un obradoiro de emprego para aproveitamento dos nosos montes, que estaba centrado no que na xestión forestal e que eh, nos foi denegado. A moción do Grupo Popular foi rexeitada por oito votos en contra e catro a favor. Si se aprobou a segunda moción do PP Pobrense sobre a limpeza de ríos, aínda que cunha amenda presentada por nos pobra. Que a diferencia do que presenta, do que expón o Partido Popular, nos sí si que estamos eh, de acordo en instar a Augas de Galicia para que dé resposta a todas as peticións deste Concello. E o segundo punto, creo que tamén se está facendo que o concello se compromete a destinar os recursos necesarios para realizar as tarefas. Eh logo hai outros puntos que veñen nesta moción que creemos que non que non teñen ningún sentido. Polo tanto, si vamos a votar a favor a emenda... Que... Para amenizar ao PP que algunha vez se preocupe dos nosos ríos, da limpeza de ríos e da aldea da Raña. E ora vou explicar por qué. ten unha moción que o BNG leva presentado xa anos, non vou a... Xa non lembro, porque recordo que estaba Isaac, non? o alcalde do PP, cando decía que non podía limpar porque era cuestión competencia de augas de Galiza. Non? inos tamén eh, conscientes do que era os problemas que había pola falta de de limpeza da dos cauces na aldea da Raña, pois incluso temos posto alguá pancarta a primeira requisada polo Partido Popular. As solicitudes realizadas a Augas de Galicia en canto a limpeza e acondicionamento dos cauces foron 5 no 2019, 2 no 2020, 3 no 2021 e 3 no 2022 a ninguna destas solicitudes de limpeza de ríos eh, recibimos ninguna, ningún tipo de contestación eh, Sí si que é certo que Augas de Galicia este ano nos mandou eh, unha comunicación eh, por xullo do 2022 é onde nos informa de que vai limpar o río Lérez, este ano vai limpar o río Lérez, o Pedras, o Sunderama, que foi recentemente a semana pasada, e o río Telleiro, en na pontella do, do río Telleiro, eh, na rúa San Roque, en frente a Fripul. Si nosotros estamos de acuerdo en instar a Aguas de Galicia que cumpla lo que tiene que cumplir, eh? sin duda. Cada, aquí cada administración tiene que ser responsable de, lo, de su función y tiene que hacer y ser eficiente y responder de lo que tiene de sus competencias pero tamén tenemos que ser conscientes de que o ayuntamiento tiene las suyas. Y a mí me parece muy bien que, oiga, por pedir un punto de luz en Raña, nos dé usted un discurso de 50, 70 puntos. De... Se parece muy bien todo. Es decir, estamos, eh, todos sabemos como son, cómo son las cosas. Pero la única realidad es que hoy los vecinos de la aldea de Raña no pueden bajar por las escaleras. A moción emendada foi aprobada por unanimidade, o igual que a iniciativa do Grupo Popular contra o veto da Unión Europea a pesca de fondo. Eh, entendemos que este regulamento é susceptible de ser mellorado, en de que nos tamén valoramos positivamente medidas medioambientais de conservación dos, dos bancos pesqueiros e que tenden de ser aplicadas con criterios científicos. Aquí, na moción, na exposición de motivos, falan de únicamente aspectos medioambientais e non os científicos. Nos entendemos que os medioambientais teñen que ser fundamentados en, en estudios científicos sempre, e de, de por sí, por naturaleza, o son así. En todo caso, vamos a votar favorablemente, pois pues, esperando que se mellore no posible ese, ese regulamento e e se xa para, pois, pues, bueno, para beneficio da nosa xente que se dedica ao mundo do mar. Nesta sesión tamén se concretaron e aprobaron os días festivos do 2023. Serán o lunes 21 de agosto do Carme dos Pincheiros e o lunes 18 de setembro do Nazareno.